Bueno, moi boa tarde a todas e a todos. Imos dar comezo á sesión ordinaria do Pleno da Corporación. O primeiro en sesión ordinaria tamén do actual mandato, salvo que está equivocado eu. E, por lo tanto, bueno, quedanos 4 anos por diante para vernos, para debatir e para compartir o que é a vida pública do Concello Bueu. Por lo tanto, despois de rematado tamén este período vacacional, todavía habrá persoas que teñan aí días de descanso por diante. Os demais, espero que foran, polo menos, os días que se pudesen disfrutar, que servisen para desconectar, que tamén é importante, descansar e activarse, ¿no? Que é o que toca a partir destes momentos. Damos, por lo tanto, comezo a sesión. Os asuntos que están na orde do día na parte resolutiva. Primeiro, que a aprobación da acta da sesión anterior, a acta número 11 de 2023, da sesión extraordinaria, celebrado o pasado 27 de xullo. Alguna cuestión que comentar en relación con esta acta? Procedemos, por lo tanto, a votación da aprobación. Si procede, votos a favor. Pasamos ao segundo dos puntos do orde do día, que é a proposta da Alcaldía de declaración de caducidade e incoación dun novo expediente de investigación respecto do espazo fronte á vivenda que se solicitou rehabilitar cita no lugar de Sar número 51 de Bueu, que linda no camiño IVBE 138, expediente 771-2016. Hai un dictame da Comisión Informativa celebrada o pasado 18 de setembro de Asuntos Xerais, que ten o seguinte dictame. Votos a favor, 5, cato do Grupo Municipal do BNG e un do Partido Socialista. Votos en contra, ningún. Abstencións, 4, do Grupo Municipal do Partido Popular. Por tanto, o acordo é dictaminar favorablemente a proposta da Alcaldía de declaración de caducidade e incoación dun novo expediente de investigación respecto do espazo fronte á vivenda que se solicitou rehabilitar cita no lugar de Sar número 51 de Bueu, que acabo de mencionar. En todo caso, o Concelleiro de Urbanismo, se quere explicar un pouco que son as razóns da declaración de caducidade e a incoación do novo procedimento, e cedo a palabra a él. Bueno, boas tardes a todos e a todas. Bueno, é o que procede en este caso despois do tempo que estivo este expediente parado, o que procede precisamente caducalo para volver a reabrilo. Supoño que se incorporarán todas as actuacións hasta onde son válidas en este caso e a continuación pois intentar resolverlo, ¿no? Quero dicir, este expediente estivo a piques de resolverse no seu momento. Bueno, a anterior secretaria decidiu pois non resolverlo porque faltaba o seu informe. Non sei se porque non estaba de acordo co procedimento este momento o que sexa, ou non estaba de acordo con non sabemos moi ben o que, pero o certo que quedou aí parado. Entón, bueno, recientemente o interesado volveu a solicitar en este caso que se continuase. Entón, bueno, para continualo administrativamente hai que proceder como estamos procedendo, ¿no? Caducalo para volver a reabrilo, que é o que estamos facendo, ¿no? Mais alado que, bueno, que a partir de aí se continuará pois onde quedou no seu momento, ¿no? Básicamente, creo que é un tema que se vai comentar no seu momento. Este surde do interés, bueno, dun propietario dunha vivenda, de tramitar unha licencia de rehabilitación. Existían dúbidas, obviamente todavía están sin resolver e sin decidir en canto a natureza dese espazo contiguo a esa vivenda, a súa natureza pública ou privada, ¿no? Se iniciou ese expediente do ano 2016, que quedou, como está dicindo Martín aí, pues, nese limbo sin pechar. Obviamente o interesado sigue estando interesado en que se resolva, e para poder continuar e completar a tramitación procede declarar a caducidade, incoar un novo procedimento. Obviamente hai partes do que foi a tramitación que se incorporarán nese novo procedimento, e a idea é que desta vez, obviamente, se complete esa tramitación e se toma a decisión que corresponda. Declaralo ben de natureza pública e municipal, e, por lo tanto, se procedería, creo que tamén a facer a modificación do correspondente inventario de camiños, que creo que non aparece de todo. Como camiño, sí, pero igual non todo o que o trazado. Habrá que revisar, habrá que comprobar se realmente procede a modificación do inventario de camiños da parroquia de Beluso, pero sí é certo que esa licencia de alguna forma está condicionada porque o Concello tome esa decisión. Realmente a declaración ou non
da procedencia ou non desa solicitude de que se declare ese espazo como un espazo público municipal. En ocasións hai pequenos espazos que son polos que se acceden a determinadas vivendas, sobre todo nas aldeas do noso municipio, igual que en outros, e que non queda suficientemente claro, en moitas ocasións, se eses espazos son de carácter público ou privado, non? Que si é certo que son moitas veces espazos comuns, compartidos, como digo, para a entrada de varias vivendas, non? Iso que queda por determinar e por resolver. Por lo tanto, a caducidade ten que ver con ese prazo xa superado, rebasado, que non permite, en este caso, continuar coa tramitación de dito procedimento, así a declaración de caducidade, e, por outro lado, incoar, como acordaríamos tamén, de novo o que sería a tramitación do novo procedimento administrativo e aí se incorporarán as probas, en este caso, tamén e os trámites que se poidan creo que salvar, que creo que a maioría, polo menos hasta ese momento, non? Independentemente de que haberá que dar un novo trámite de audiencia ás partes interesadas. Eso sería, leo simplemente o que serían, ainda que creo que da explicación resultaría claro, pero en todo caso que serían os acordos. En aplicación da regulación prevista en canto á tramitación do procedimento correspondente á acción investigadora nos artigos 49 a 53 do citado Reglamento de Bens, tendo en conta a xustificación contida no presente documento, esta Alcaldía propón ao Pleno da Corporación Municipal no exercicio das atribucións recoñecidas no artigo 22.2j da Lei de Bases a adopción do seguinte acordo. Primeiro, declarar a caducidade do procedimento incoado en virtude do acordo adoptado polo Pleno da Corporación Municipal en sesión celebrada o 4/7 de 2016 e tramitado baixo o número de expediente 771/2016. Segundo, incoar un novo expediente de investigación respecto do espazo frente á vivenda que se solicitou rehabilitar por don José Antonio Martínez Vázquez, cita no lugar de Sá, número 50 de Bueu, que linda co camiño que mencionei anteriormente, do inventario de bens da parroquia de Beluso, incorporando a este os actos e trámites cuso contido se mantivera igual de non terse producido a caducidade do procedimento tramitado con número de expediente 771/2016.